Os Calles Lombao, que é o director do Museo Diocesano, está doctorado en Geografía e Historia e Historia do Arte. Ten artículos varios sobre a Catedral de Lugo, a tesis doctoral foi sobre a Catedral, ten artículos tamén sobre o resto da diócesis, e a razón de que está ele aquí é por ser o director do Museo Diocesano. Ten mellor caer tendo o crismón, estando o crismón depositado no Museo Diocesano, que sexa ele o custodio, o que é máis doctor en Historia, que nos fale do contexto sociocultural, sociorreligioso do crismón, os orixenes do cristianismo aquí na zona de Quiroga. Cumple 100 anos o crismón dentro dos fondos do museo, leva máis tempo en Lugo, pero este ano son 100 anos dentro do lugar, na ubicación na que leva 100 anos no Museo Diocesano. Pareceu-nos unha efeméride redonda precisamente para dar a coñecer un pouco o contexto, porque o crismón creo que é coñecido por todos, porque o temos na igrexa da Ermida, vémolo todos os domingos, pero quizáis o que había ao redor do crismón, que non se circunscribía solo a parroquia da Ermida, senón tamén o concello de Quiroga, Ribas de Sil, o Cabrero, unha extensión máis ampla. Pois non me vou entretener máis, porque ás 8 eu teño que estar na igrexa do hospital, e non pides para escoitarme, que xa me escoitades todos os domingos, senón aquí a Don Marcos. Ben, pois o primeiro de todo, moitísimas gracias a todos os que estades aquí hoxe. En primeiro lugar tamén a don Jesús Ríos Ramiro por ofrecerme a posibilidade de que venga aquí a esta hermosísima terra de Quiroga. Para mí é un inmenso honor vir a terra do crismón da Ermida, porque realmente é unha peza que teño diante liña todos os días. É unha peza, se non a peza máis coñecida a nivel de historia en Galicia, por aí andará. É un auténtico tesouro. Poder vir aquí a terra onde fai case 75 anos Ángel del Castillo, que foi o primeiro que fixe un artigo de investigación sobre o crismón, veu aquí a xunto do párroco e pediulle se podía vir a igrexa da Nosa Señora da Ermida de Quiroga. Deixoulle moi pouquinho tempo, o tempo que había entre unha misa e outra, aí comenzaron os estudios dunha peza que xa veredes é impresionante. Ben, o primeiro de todo porque estou aquí, primeiro por a invitación do párroco de don Jesús Ríos Ramiro, pero tamén porque se celebran dúas cousas este ano. En primeiro lugar, o xubileo 2025, a igrexa da Nosa Señora da Ermida de Quiroga é un dos santuarios que o noso obispo, Alfonso Carrasco Routo, seleccionou para ganar a indulxencia, algo que é moi importante. E tamén porque, como dixo anteriormente don Jesús, o crismón da Ermida de Quiroga fai 100 anos que chegou aos fondos do Museo Diocesano. O Museo Diocesano ten unha longuísima existencia, fundouse no ano 1917, fundou un sacerdote, Alfredo Lorenzo López, e moi pouquiños anos despois chega a esos fondos que estaban no Seminario Conciliar, chega o crismón da Ermida de Quiroga. E por estas dos efemérides creo que é moi axeitado. E de feito, eu tamén como director, un dos meus traballos é poñer en valor as pezas que temos no noso museo, un museo que ten máis de 5.000 pezas, e que xa de antemano lles invito a que veñan a verlo e que ali, se queren, pregunten por mí, chamo Marcos Calles, que con moitísimo gusto todas as persoas da diócese, ensinar a todas, pero as dióceses en concreto, gustame tamén tratalas con un especial cariño. Ben, cando falou comigo don Xesús, dicíame que quería que me centrara no contexto que rodea ao crismón, porque pensaba que o crismón coñecede ben, e eu digo, como vou facer para que sea un pouquiño entretenido, para non dar moitísimas fechas, moitísimos datos, moitísimos nomes, e o que pensei foi facer un recorrido polas principais aportacións que nos falan do contexto histórico desta zona da Ermida, de Quiroga, de San Salvador, a través da propia historia do crismón na nosa institución. Agora mesmo o crismón está na zona máis importante do noso museo. Eso que ven aí
é a nave ao triforio do lado da epístola. O Crismón da Esmida está no sitio máis importante, no único lugar que temos no museo, que é un lugar moi pequenino, pero o que é o Crismón ten incluso un asento para poder velo e un pequeno espacio para poder falar dele. Como vos digo, é unha peza clave non só de Galicia, non só de España, sino de Europa. Non fai moito, fixose un importantísimo congreso en Treveris en Alemania, e pediron incluso esta peza para que pensamos o importante que é. Dende cando está o museo así? Este museo inaugurouse a nova exposición no ano 2017, o sea que levamos 8 anos. E esos 8 anos é como leva aí este Crismón, pero originalmente fai uns 30 anos chegaron as coleccións do museo ao triforio da catedral, ao claustro e á sala capitular. Como se veía entón o Museo Diocesano? Veáise como vedes aí, de unha forma moito máis diáfana, non había esas estructuras de cor negro, víase o que é a pedra desa, eso sería a zona do triforio, e o noso Crismón de Quiroga, o voso neste caso, estaba no outro lado, no lado do Evanxeo, e como podedes ver aí, o Crismón estaba tapado por unha vitrina, estaba en posición vertical, en riba dunha mesa de cor vermella. Isto fai aproximadamente uns 30 anos que chegou á catedral, que é o momento no que se mesturan as coleccións do Museo Diocesano e as coleccións do Tesouro da Catedral. Ademais de isto, habería que sumar os depósitos que deixan algúns párrocos que son móviles porque poden usarlos cando queiran, de todo iso xuntaríase ao que é a colección de esos 5.000 pezas que, como digo, non son do museo, pero que están aí. Como vos digo, en ese momento o Crismón estaba arriba dunha mesa moi pretiño do sector 4, como vedes aí. A peza que ten encima é un expositor de Santa María de Meira que estaba moi pegadiño o que é a entrada que vai á Torre Norte. Pero decidiuse no ano 2012, máis ou menos, pechar o museo e facer unha reforma integral que a que vedes agora mesmo, e nese ínterin, entre o ano 2012 e o ano 2017, pechouse o museo a todas as pezas menos ao Crismón. O Crismón puxeronlle unha medida de seguridade aparte e como tamén se facían a subida o que era un paseo polas nubes, fixose a primeira medida de seguridade, outro tipo de vitrina. Tamén podedes ver aí que hai unha persoa vendo unha especie como de medalla que vou ensinar agora, e como vos digo, o Crismón foi a única peza que recordo que se seguía exponendo. Por qué? Porque é unha peza que moitísimos investigadores e investigadoras querían vela e por eso se puxose unha medida de seguridade aparte. Aquí temos esa medalla. Traigo aquí porque o Crismón está tantas veces reproducido, mimetizado, sae en tantísimos medios de comunicación que, como vos digo, eso que vedes aí é unha reproducción dunha medalla do 5º Encontro Ecuménico Europeo que se celebrou en Santiago de Compostela entre o 13 e o 17 de novembro do ano 1991. Unha fecha moi relevante porque foi cando se celebrou a exposición Galicia no Tempo, onde sí que estivo o Crismón. Ben, e como vos digo, onde estuvo a maior parte do tempo o Crismón da Ermida? Pois non na catedral, no Seminario Conciliar de Lugo. Estivo en varias localizacións, pero en concreto na planta intermedia había unha gran sala onde se foron colocando por categorías as pezas. En concreto, o Crismón da Ermida de Quiroga estaba na sección epígrafe. Xa sei que coñecedes ver esta peza, pero vou dicir algunha cousa que me parece moi relevante. A primeira de toda é o material do que está feito. Mármore. Dice que pode ser das canteiras de Oincio ou Louzara, pero é unha peza de mármore verdadeiramente imponente. O tamaño, moi grande. É un Crismón que ten 95 centímetros máis ou menos de diámetro, 6 centímetros de grosor, e as letras que circundan toda a peza están entre 4 e 5 centímetros. É unha peza imponente. Non ten un paralelo que eu recorde con ninguna outra. Si que hai moitos Crismóns, pero deste tipo, ningún. E que iconografía ten? A iconografía aparece o que é o Crismón, o anagrama de Cristo, as dúas
primeiras letras do nome de Cristo en grego e tamén outras dous letras do alfabeto grego, alfa e omega, principio e fin. O xi e o ro, que serían ese anagrama de Cristo, e, como digo, esta é unha peza que imos ver, é unha peza moi culta, que se cree que ten que ser unha comunidade cristiá, pero además unha comunidade cristiá culta, porque mezcla o grego co latín, que imos ver que está todo ao rededor. Como é pola parte de atrás o crismón? Aí podedes ver unha imaxe que está na revista Larouco, número 6, feito o artigo por José María Anguita Jaén, e por detrás non ten nada, está repicado, sí que hai unha, non sei se podes ver aí unha flecha de cor azul, porque ten unha perda importante de material pola parte de atrás, xusto na parte onde pon auga. Como vos digo, non ten ningún tipo de figuración a parte de atrás. Esta foto, por certo, é moi importante, eu creo que se fixo en torno ao ano 1984, porque, como veramos despois no artigo de Jaime Delgado, aparece o crismón aparece movido por un lado, e sería esa parte de aí. Moi importante. Pensamos que do crismón sabémoslo todo, pero este crismón inclúe unha inscripción. Esa inscripción literalmente pon audum biliti est arcenti pondera cedan plus es quod propia felicitate nidies. E ollo, porque pon claramente arcenti, non argenti. Digo porque un dos cousas moi boas que ten o crismón é que ten moitísimas investigacións. Moitas delas beben de investigación do pasado. Por exemplo, Ángel del Castillo. E como vos digo, creo que teríamos que respetar moito máis a peza, porque non pon argenti, pon argenti. Non creo que sea unha cousa baladí. Moitas veces vai a ser que pon argenti os investigadores, pero non o pon. Algún investigador, recordo que dá alguna explicación desto, de por que a xente pon ese outro nome, que sería vencillado con plata, pero argenti existe. E logo falaremos disto. Ben, vamos ver a peza. Aquí a tedes o crismón da ermida de Quiroga, unha maravilla, un dos tesouros de España. Como podedes ver, está moi ben conservada. Isto é moi importante, porque creo que este estado de conservación tan bo que ten, porque ten en conta que esta peza ten 1600 anos, incluso máis, 1600 anos, está impecable. Isto quería que decir que eu creo que na parte de fora dunha igrexa non podía estar. Tiña que estar guardada, conservada, que está, a parte do centro está impecable. Sí que é certo que vos dixen antes, que onde está esa flecha azul ten por a parte de atrás unha perda moi importante, que é xusto onde pon a palabra auto. E vamos a facer un pequeno recorrido, a ver se o leído aquí, porque collí por onde foi pasado este crismón de Quiroga para facerse tan famoso, e vamos a ver que aportacións nos fan os investigadores e as investigadoras con respecto ao crismón. Aquí temos a primeira, Galicia no tempo, ano 1991, levárono a Santiago de Compostela, ao mosteiro de San Martín Pinavi, que está xusto ao lado da Catedral de Santiago de Compostela. Cousas que vemos na ficha catalográfica. O primeiro que di non vos vai gustar, porque pon crismón de Quiroga. Por que digo que non vos vai gustar? Porque sei que este ven da igrexa de Nosa Señora da Ermida de Quiroga, pero é que doulle ese nome e ímolo ver en tantos sitios que é moi difícil quitarlo da cultura popular, pero somos moi conscientes deste crismón, porque temos incluso noticias de cando chega de Nosa Señora da Ermida de Quiroga. E outra cosa moi importante, ben, aquí voume quedar con esta aportación porque é moi importante. O que nos din no ano 1991 sobre este contexto é que a aparición deste tema no texto do disco de a Ermida, co seu significado moral e religioso, evidencia a presencia de elementos cristiás cultos na comarca de Quiroga. Efectivamente, non se pode decir máis claro. Está dicindo que detrás desta peza hai algo moral e religioso, que fala dunha comunidade cristiana. Creo que é moi acertado que digo. Outra exposición moi coñecida, Galaecia Pétrea, ano 2012, e tamén en Santiago de Compostela, neste caso na Cidade de Cultura. Díxome o párroco Don Xesús que a réplica que está agora mesmo na ermida de Quiroga, que a réplica que estaba en Galicia Pétrea. Pensaba que non, pensaba que era en Templo Sobolo. Pero nesta exposición tamén van dicir unha cousa moi importante.
a ver se do leído, aquí pongo. Non só foi alleo ás preocupacións teolóxicas e doutrinais nas etapas formativas da ideoloxía cristiá, e máis, xogou un papel activo nelas o Crismón de Quiroga, que se converte así nunha representación en pedra das inquietudes das clases altas galaico-romanas adheridas ao cristianismo, recollidas nas actuacións e obras de personaxes como Exeria, Itacio, Orozio, entre outros, ou na existencia mesma da herexía dos priscilianistas, así como pola súa elaborada factura e carencia de paralelos. Fixadevos que é moi claro, fala de inquietudes das clases altas de ideoloxía cristiá. Creo que tamén é moi acertado o que está dicindo. Está dicindo que detrás desta peza que tedes que ter en conta que é única, non hai paralelismos, e temos que saber por qué, pero que detrás disto hai unha intención, sobre todo cristiá, unha identidade cristiá moi forte. Outra exposición, a última, Intempore Sogoro, seguro que a coñecen, no ano 2018, en Ourense, en varias localizacións, tivo moitísimo éxito, foron miles de persoas e que incluso creo que tuvieron que aumentar o tempo da exposición do éxito que tuvo. Pois esta é a página principal de Intempore Sogorum e, como vedes, aparece o propio Crismón. Por qué? Porque hai todo tipo de investigacións, pero a maioría delas falan de que o Crismón, como vedes na ficha da exposición Galicia no tempo, di que do século V. Entonces sí que podía ser do tempo dos sueños. Pero moitas outras, entre os que me incluo, creo que esta peza do século IV, e logo veremos por qué. Vamos a seguir vendo cousas do Crismón. Isto que vedes aquí é do ano 1925. É o momento que chega o Crismón ao Museo Diocesano. É nun periódico que se chama La Voz de la Verdad, actualmente hai unha tenda que se chama así, é unha biblioteca, unha librería que hai en Lugo, e fixadevos o que nos di. Estamos falando no principio do museo tamén, Entre los preciosos ejemplares que encierra este museo, que solo cuenta con 5 o 6 años de existencia, figura ingresado estos días uno que, instalado en la sección de epigrafía, es objeto de estudio y contemplación de cuantos visitan aquel lugar, donde poco a poco se van reuniendo monumentos arqueológicos de gran valor. Evidentemente, refírese ao Crismón, porque xa vedes que a nosa dereita pon arriba esa transcripción, ao Luminitiries, e tamén considero moi importante o que nos aporta xusto na chegada do Crismón, que foi no mes de agosto, e di que foi retirado do altar maior onde estaba facendo de área. É unha noticia xusto do comenzo das investigacións. É moi importante ir para atrás no tempo, porque como hai tantísimos artigos do Crismón, canto máis pura sexa a fonte, máis preto estaremos da verdade. Quen fai a primeira investigación potente do Crismón da ermida de Quiroga? Ángel del Castillo, vai ser unha persoa moi importante, vai falar co director técnico do museo, que era Luis López Martí. Luis López Martí foi o que fixo as excavacións de Santa Eulalia de Bóveda e posteriormente foi o primeiro director do Museo Provincial de Lugo. Ben, pois Luis López Martí vai falar con Ángel del Castillo, el vai facer a primeira análise do Crismón. Xa vedes que el bon que do século V. E isto que vai facer é que moita xente vai copiar que el puxo. Voume quedar con isto porque tamén aparecen algúns datos que eu nunca cheguei a confirmar. Por exemplo, pon aquí que foi sacado no ano 1887. Sabemos que chegou no 1925, pero non sei onde sacou este dato. Isto é moi importante porque para os investigadores como eu, todo o que non poña unha fonte, por exemplo, un libro de fábrica, hai que poñerlo en duda. Non sabemos onde sacou este dato Ángel del Castillo. Despois, moi poquinho despois, un libro moi importante, aquí o vedes, Zacarías García Villada, escribe a Historia Eclesiástica de España. No tomo 2, no 1, que aprendei, no 2, está falando do Crismón, e eles van a propoñer algúns argumentos de que podía ser o Crismón, que faría ali e de onde había sacado. Moi importante, xa vos digo, Zacarías García Villada. Pero o máis importante vai ser este señor outra vez, porque no ano 1947, fai aproximadamente 75 anos, consigue contactar co párroco de Nosa Señora da Ermida de Quiroga e convénceo para que entre unha misa e a seguinte dun domingo, o sea, moi pouquinho tempo, poda revisar a igrexa. El vai nos facer unha descripción
do que atopa aquí. Por qué? Porque el creía, penso que teña razón, que o crismón da ermida de Quiroga non era unha peza illada, senón que formaba parte de outra cousa. Aí podes ver como el di unha basílica do século V en el Valle de Quiroga. Estamos poñendo en situación de unha comunidade cristiana moi importante. E que nos di nese momento, fai 75 anos, Ángel del Castillo? Vou ler textualmente: la iglesia perteneció a la orden de San Juan de Malta, y en nuestra rápida visita pudimos señalar un hermoso capitel de pilastra de mármol también, colocado en el coronamiento de un muro al que parece adaptado, que hoy queda en la sacristía. Tiene otro elemento decorativo principal, dos órdenes de hojas de acanto y unos extremos en los ángulos en forma de asa, por el hueco que ofrecen, muy curiosos por lo raros. Luego, en diversos lugares de la iglesia hallamos dos bases de columnas, también de mármol, medio empotrados en los muros, haciendo de pilas de agua bendita, una de 42 centímetros y otra de mayores dimensiones. Por último, hallamos en el pavimento de la nave de la iglesia una gruesa losa de mármol de 2,35 metros de largo por 50 de ancho, a lo que será necesario darle la vuelta. No lo pudo. No tuvimos tiempo de lavar el pavimento. Esto dio porque él considera en ese vistazo que hay otras pedras que él piensa que también pueden ser de mármol, pero non tivo tempo de poder limpiarlo e confirmarlo. Acaba diciendo: de momento es cuanto hemos podido localizar en nuestra rápida visita. Como vedes, xa con o mapa non só na peza, senón na localización da mesma, a igrexa de Nosa Señora da Ermida de Quiroga. O éxito do crismón ao largo da historia non sería capaz en 3 días de estar recollendo cantas veces vin o crismón nos distintos medios. Por exemplo, fai 50 anos, no periódico El Progreso, o 21 de xuño, di o siguiente, bueno, xa vedes que aparece unha foto do crismón, e di o siguiente: la huella de la civilización romana, bueno, non lo doy aquí. No estropeo aí, non? Bueno, la huella de la civilización romana es evidente en toda la provincia. Así, el templo de Santa María de Bóveda, descubierto en el año 1926, las famosas ferrerías de Lincio, Ferreira de Pallares, Caurel, la obra de romanos perforando el monte Peñacuervo en Montefurado, llamado antiguamente Monte Ládico, el puente de Barza de Lor en Quiroga, situado en un paraje abrupto de gran belleza, y tantos otros testimonios. Y recalca: merece mención aparte el magnífico crismón de la ermita de la Virgen de los Remedios de la Ermida de Quiroga. A ver si lo hemos salido de aquí. Está bien. Ben, vamos a avanzar só un pouquiño. Poucos días despois fixademos o que pon de novo o Progreso. Tamén en 1975, o 19 de xullo, dimos el crismón de Quiroga dentro de tesouros lucenses. Como vos digo, todos os periódicos, todos os xornais, non só de Galicia, senón a nivel de España, tamén falaban deste crismón, que era un hito dentro da cultura paleocristiana. Pero merece mención aparte este señor, Jaime Delgado, sacerdote da diócese de Lugo, persoa que coñecín e que aprecio moito, autor de libros como, por exemplo, a orixe da Iglesia lucense, o paleocristiano en Taboada, la Biblia na iconografía petralucense, e podría seguir. Pero este señor vai facer a primeira investigación, para mí moi rigurosa, sobre o crismón da ermida de Quiroga. E o que fai tamén é recoller o que outros dixeron, pois se chama un estado da cuestión. El aquí vai propoñer que pudo pasar na ermida. Ben, el reflexa 3 hipótesis de outros autores. Isto é moi importante. A primeira delas, vencellada a Ángel del Castillo, adornos dunha fachada dunha igrexa paleocristiana. Algo así como isto. Aquí podemos ver un crismón nun muro, non é que se parezca moito ao noso crismón, pero sí que podemos ver como sería a proposta de Ángel del Castillo. Eu xa digo que non o creo. Non o creo porque está en demasiado bo estado. Segunda hipótese: mesa de altar ou dedicación dunha igrexa. Isto dio García Villada na súa Historia Eclesiástica de España. E a terceira, que a propón Helmut Schlutt. Helmut Schlutt foi un famoso investigador alemán que se centrou nas pezas arqueolóxicas que había en España. Ele di que pode ser unha mesa de ofrendas. Pero
o noso investigador, Jaime Delgado Gómez, vai facer unha cuarta, que ten unha función funeraria. Aquí podes ver un sartego onde temos ata 4 crismóns, por certo que ningún se parece moito ao noso. Porque o noso, non sei, vos fixastes, despois ímolo ver, o noso ten varias cousas moi curiosas, e que non ten simetría. Se falamos do rock, que parece unha P, está máis pretiño dunha das aspas do chi, aí vemos que hai unha simetría. O noso crismón de Quiroga, da Ermida de Quiroga, non. Pero, bueno, estas son as 4 compostas que reflexou do que podía estar pasando nesta zona. En este momento temos que falar un poquinho do cristianismo. Cando empezou o cristianismo? Pues, obviamente, no século I despois de Cristo. Aquí, por exemplo, en Galicia coñecemos todos a tradición da evangelización do apóstolo Santiago Mayor en Galicia. Dentro de isto, hai unha figura que eu coñezo moito, porque eu traballo na Catedral de Lugo, no museo, que é San Capito, primeiro obispo de Lugo. Non nos poden estranar, porque o comenzo do cristianismo foi nas cidades, vale? E Lucus Augusti era unha urbe romana. Unha fecha que creo que tedes que ter moi en conta. Ano 313, o edicto de Milán supón unha liberdade religiosa. Por fin o cristianismo vai a poder ser libre nos tempos do emperador Constantino, e quedábamos con esa fecha porque é moi importante tanto Constantino como os sucesores, Constantino II, Constante II, e sobre todo Magnencio o usurpador. Século IV, a finales do século IV fallece Cristiliano. Seguro que son este nome, é unha persona moi importante na cultura galega, e que algúns autores lo enseñan incluso este crismón de Quiroga. Eu tampouco o creo. Século V puxen aí o crismón da Iglesia de Santa María da Ermida de Quiroga. É unha proposta, como digo, moita outra xente pensa que do século IV. Ano 569, Concilio Lucense, erradicación das herexías de Prisciliano. Logo veremos un documento disto. Pero sí que é certo que Prisciliano, que nacera en Galaecia, o obispo de Ávila, tiña unhas propostas dentro desa cultura cristiana, esa identidade cristiana, que calaron moi fondo, sobre todo no medio rural. Ano 665, seguro que os sona tamén, Fructuoso do Berzo, Fructuoso de Braga, unha persona moi vencida do movimento dos mosteiros eremitas, e que tivo unha influencia trascendental que os padece nese século VII, en segunda metade. Ano 711, a invasión musulmana moi rápida por toda a Península Ibérica. É certo que no norte tivo unha influencia un pouco menor, pero sí que ese avance do cristianismo freouse nun momento e tivo que ver a reconquista. Odoardo, outra persona moi coñecida, segunda metade do século VIII, foi o que reconstruiu a Basílica de Santa María de Lugo, e tamén se di que chegou a estas terras, que baixou incluso ata Braga. É un personaxe moi importante dese século VIII, e para esta zona, no vídeo, que a mediados do século IX, 800 e pico, consegue que Quiroga pase da sede lucense, logo falaremos do parroquial suelo, a sede asturicense. Moi importante, o Imperio Romano, que ten que ver con Quiroga? Pois moitísimo, como xa sabedes, hai moitísimos restos desa influencia romana, entre eles unha había 18, as minas, e que Quiroga é unha zona moi privilexiada, estratégicamente moi importante. Para que vos fagades unha idea, está xusto a mitad de camiño entre Astorga e Braga, pola vía 18. O Imperio Romano comeza no ano 27 a.C. con Octavio, xa sabedes, a historia sobre Marco Antonio e Cleopatra, e finaliza no ano 476, no século V. Co cal o crismón da Ermida estaría na parte final do Imperio, na decadencia do Imperio Romano. Onde pertenecería esta zona de Quiroga? A provincia de Galaecia, seguro que vos sona, despois verémola, é moi importante, a vía 18, a vía que vai a Braga dentro do itinerario antonino. E tamén quero falar un pouquinho, moi pouco, do reino suevo, que xa sabedes que comeza a principios do século V. É a única vez que eu teño constancia de que Galicia é un reino independiente, tamén incluía o norte de Portugal. Isto vais a acabar xa no ano 585, cando son conquistados ou asimilados polos visigodos. Na etapa final, a religión dos suevos foi o cristianismo. Anteriormente tamén tiñan o arrianismo, que era unha versión que tiña, sobre todo, unha idea un pouco distinta da divinidade de Xesús. Moi importante, Quiroga aparece no parroquial suevo do siglo VI, aparece vencellado a Lugo,
e o parroquial suevo serviu como fonte para a historia da organización eclesiástica antiga de Galicia. Que nos quere decir todo isto? Que temos unha zona, Quiroga, Ermida, con unha influencia romana clarísima, con unha comunidade cristiana asentadísima e xa totalmente comprobable de forma positiva con fontes blandas, como o parroquial suevo, e con unha peza que todo o mundo di o mesmo, que é moi importante pensar que é única. Como se cristianizaron as terras durante o Imperio Romano? Que pasou aquí? Por que había esta comunidade? Hai tres formas fundamentais, hai varias, pero tres fundamentais. A principal, empezar por as cidades e núcleos de poboación importantes. Aí estableceronse as primeiras iglesias episcopais, por exemplo, foi o caso de Lugo, Lucus Augusto, o que vos dixen antes, con esa figura tradicional de San Capito. A segunda, que eu penso que esta pode estar vencellada a Quiroga, a través dunha vila romana cuxo señor fose cristiano e facían da súa casa unha domus eclesiae, vale? Seguramente esta poda ser, non sabemos se é certo, pero eu teño a sensación de que a comunidade cristiana que había aquí en Quiroga, en Ermida, en toda esta zona, era máis importante que unha sola casa dun señor que fose rico. E terceiro, a través dos eremitorios que chegan á xeografía rural, temos que pensar que no parroquial suevo a zona máis poboada non era esta zona. Temos que irnos, por exemplo, a de Tudense, a zona de Vigo, por exemplo, unha zona, aí había moitos núcleos de población, esta zona sí que había varios, pero non era unha zona especialmente poblada. E un cuarto medio de transmisión da religión é a través do exército. Esta era unha zona moi importante polo tránsito da Vía 18, tamén pola minería, que teníamos moi cerca, moi pretiño, a Leño Sétima de Emilia. Como digo, hai outras formas de chegar á religión, pero, por exemplo, con respecto a esta última, allí en Lugo temos a Casa do Vitreo que chegou unha persoa vencellada ao que era o exército. Como vos digo, eu creo que debería haber alguna outra, porque o caso de Quiroga é moi especial. Veremos despois. Prisciliano, como vos digo, moitas veces falase de Quiroga e de Prisciliano. Non sei se isto é certo de todo. Prisciliano vai falecer no ano 385 en Tréveris, a finais do século IV. Dice que naceu en Galaecia, tamén se di que está enterrado en algunha locación moi importante de Galicia, foi bispo de Ávila, e na etapa final da súa vida predicou no noreste peninsular e as súas ideas calaron moi hondo na xente. Sobre todo eran as ideas moi políticas, no sentido de que falaba de que había unha opresión por parte do poder, e por iso chegou a moitísima xente. Faleceu en Tréveris, Alemania. Tréveris, se non o coñecen, está moi pretiño de Luxemburgo, na fronteira con Alemania. E o seu falecemento foi protestado por numerosos obispos, por exemplo, San Agustín. Tras a súa defunción, o priscilianismo estivo moi vivo en Galaecia, e de feito xa vos digo que é unha figura que aparece na propia cultura popular de Galicia. E aparece vencellada a súa erradicación a exposición do Santísimo Sacramento da Catedral de Lugo. Isto poño aquí, porque xa sabedes que o propio escudo de Galicia é un cáliz con unha sagrada forma exposta, que nos fala da verdadeira e real presencia de Xesús nas especies consagradas. Aquí vemos a ver un documento. Este documento está no arquivo da Catedral de Lugo, e fixadevos o que di a nosa esquerda. Iglesia de Lugo es fundación de los apóstoles, fue metropolitana y desde la extirpación de la herejía de los priscilianistas existe descubierto el Santísimo. Como vedes aí, xa no medio puxen unha raya que pon herejía de los priscilianistas. Como vemos, tiña unha idea un pouco distinta de que Jesús estaba presente no Santísimo Sacramento, que na Catedral de Lugo ten o privilexio de estar sempre presente no altar maior. Galaecia, onde pertenecía Quiroga, estaba dividida en tres conventos: Lugo, Braga e Astúrica. Como digo, inicialmente vencellábase a Lugo, ainda que posteriormente foi a sede de Astorga. Estaba totalmente organizado xa no século III, e con anterioridade a eclosión monástica da zona, con San Frutuoso, xa estaba implantado o cristianismo nun contexto romanizado. Isto que quere decir que xa moito antes de San Frutuoso, que como dixen antes, era do século VII, aquí xa había comunidades cristianas. A riqueza mineira foi determinante para a cristianización na época do Tardo Imperial. Seguramente sí, ainda que eu penso que hai outras razóns, vale? Por exemplo, geográficas. As primeiras referencias cristiás máis alá de San Capito son de mediados do século III, nas cartas de Cipriano de Cartago a Astorga, co cal temos unha constancia que moi pretiño de aquí, hai unha constancia con fontes
positivas, en este caso brandas, de que xa había comunidades cristianas. A decadencia do Imperio Romano fai que a administración se dirixa hacia o ámbito eclesiástico, como veremos despois, e a organización con cidades e centros secundarios, este sería o caso de Quiroga, falaban dun complexo paleocristiano de certa relevancia nos séculos IV, V, O parroquial suevo, vou falar moi por encima, pero no parroquial suevo sí que aparece Quiroga, sí que aparece vencellado a Lugo, e hai unha lista nese parroquial suevo duns 13 dióceses. Fixadevos nese mapa, o que vos dixen antes, Quiroga aparece, bueno, non sei se podes ver, Lugo, Baixo o Miño, Vese o Sil, pois aí aparece Quiroga, que conoces mellor que eu, a xeografía, pero fixadevos como hai moitos núcleos de población cerca do Atlántico, na zona de, vou decir, Vigo, Tui, toda esa zona, como hai moita máis población que Quiroga, o cal nos ten que facer pensar por que aquí hai unha peza tan importante. Vou falar moi poquinho desto porque ao final o que vou facer é presentar unha proposta para que se algún de vos despois quere decir algo pues, que podamos participar e que non sea só un monólogo aquí de Marcos Calles, pero bueno, xa o sabedes, aquí tuvo unha importantísima relevancia a Orden de San Juan. Aí vedes que este é un mapa do século XVIII da diocese de Lugo onde non aparece Quiroga, aparece encomienda de Quiroga, non aparecen as poboacións, porque xa sabedes que desde o século XII esta Orden de San Juan de Xerusalén, a Orden de Malta, pois implantouse aquí e, como vemos, pois estuvo aquí durante moitísimos séculos. A Orden de San Xoán de Xerusalén pertenecían a San Salvador do Hospital de Santa María da Ermida de Quiroga. Esta encomenda de Quiroga é unha das que se dividía este territorio de San Xoán de Xerusalén, que eran tres importantes encomiendas. A sede central estaba no Castelo dos Novais. A encomenda de Quiroga tiña un número significativo de igrexas localizadas na diócesis de Lugo, Astorga e Ourense. Nosa Señora da Ermida era anexa al priorato de San Salvador del Hospital. Como vos digo, a historia da Orden de San Xoán de Xerusalén, hai unha publicación de López Pombo, cos documentos sobre esta orde. Hai moitísimo, bueno, tedes moita sorte na zona de Quiroga, porque hai moitísimas investigacións. Recordo, por exemplo, Isidro García Tato, o propio libro do vosso párroco, que parece moi interesante. Todas elas falan desta encomienda de Quiroga, da que temos a sorte, fai pouquiño, Jesús publicaba nas redes este sello que me parece moi importante que se poña en valor esta historia de Quiroga. Este é o sello da encomienda de Quiroga que está na sala capitular do museo, na primeira sala do museo. É un selo bellísimo, se non recordo mal porque xa fai tempo que non fun, pero está mesmo o escudo, vémolo por exemplo no retablo de San Salvador do Hospital, no retablo. Como podedes ver aquí, isto está nunha vitrina, o sea, se alguén quixese tocarlo non se pode, pero se alguén quere velo, podemos facer unha foto. Como vedes aí, este sello da encomienda de Quiroga tamén ten unha parte de ferro, está datado do século XVI. É unha verdadeira xoia porque nos fala da propia historia desta zona de Quiroga. Tamén temos aquí outros sellos, por exemplo, da encomienda de Porto Marín, en este caso, que sería outras das que está vencellada a San Xoán. Realmente nesta comunicación non quería meterme moito na parte da historia que eu máis coñezo, que son os séculos XVII e XVIII, pero hai moitísimos documentos da zona de Nosa Señora da Ermida. Estive buscando un que me fixo moitísima ilusión, porque espero que vos tamén. Isto que vedes aquí está en Madrid, é do ano 1761, e vedes que pon fala da Nosa Señora da Ermida de Quiroga, da jurisdicción. Aquí dinos que é provincia de Ourense. Isto é unha cousa moi curiosa, non porque non sepamos que pertence neste momento a provincia de Ourense, senón porque esta zona de Quiroga e a Ermida estivo en todas partes. En Lugo, en Astorga, en Ourense, sin diócese, con diócese. E como vedes aí, dinos claramente que pertence á provincia de Ourense e moi claramente, xa o podes ver na nosa dereita, que pon Reino de Galicia, non sei o podedes ver. Que é o que fan aquí? É un interrogatorio a todos os vecinos desta zona. Non había moitos. No ano 1880 recordo que había 67 casas entre Nosa Señora da Ermida e San Victorio, que quedan ao lado. Por que digo que vos pode facer ilusión? Porque seguramente os que están aquí firmando
sean algún dos vosos ancestros, apellidos como Teixeiro, López, Rodríguez, Losada e tantos que hai aí, Saavedra, Quiroga. Todas estas son as persoas que firmaron esa nova distribución onde cada un dos vecinos iba casa por casa dicindo o que tiña, as hortas, os ferrados, todo. E como vos digo, seguramente algún destos serán parentes vosos. Vamos a avanzar un poquinho máis. Ano 1870 está o famosísimo editorial de Madoz. Aí aparece Nosa Señora de Ermida, e vou vos ler só a parte de arriba, o que pon feligresía en la provincia de Lugo, xa non está no mensaje. Diócesis de Astorga, Partido Judicial Ayuntamiento de Quiroga, sobre la derecha del río Quiroga, con buena ventilación y clima, se compone de las aldeas de Ermida e San Vitorio, e conta con 67 casas. Estamos falando da propia historia desta comunidade cristiana que foi crecendo, e por iso, ainda que non ten moito que ver con esta comunicación, sí que non puiden evitar poñer ao final un poquinho da situación actual desta parroquia de Ermida, desta zona, porque é moi viva. Ben, no último tercio do século XIX, a Ermida pasa a diocese de Lugo. Aí tedes un mapa de Tomás López, que é do século XVIII, pero neste caso xa pasaría a formar parte da diocese de Lugo, que é onde está agora mesmo, o cal fai máis ou menos uns 150 anos, máis ou menos, dinse varias fechas, por exemplo, ano 1874, se non me confundo, ou 73, pero os bens, o século XIX foi moi complexo por a desamortización e os semellantes, os franceses, que como sabedes, fixeron estragos nesta zona tamén, no ano 1809 quemaron un arquivo, se non me confundo, o arquivo de la encomienda de Quiroga. E como vos digo, no último tercio do século XIX pasa a diocese de Lugo. Vou facer só unha pequenísima mención da situación actual, porque é unha parroquia moi viva, 4 fotos, e logo vamos a falar dunha hipótese moi importante que me gustaría que pensades. Ben, esta é unha comunidade superviva, fai moi poquinho, ano pasado, xa sabedes mellor que hoy, foi a coronación canónica da Virxe dos Remedios da Vida, o día 9 de setembro, aí tedes esa hermosísima preciosa imaxe, e temos tamén o noso obispo Alfonso Carrasco poñendo esa coroa, que tamén é unha beleza, e que se presentou o diseño na propia sala capitular, que é a primeira sección do museo, fixeme moitísima ilusión velo. Aquí temos unha imaxe do noso obispo, tamén está Don Xesús, tamén vemos o vicario de pastoral, entre outros, do momento da coronación canónica da Virxe. É unha comunidade moi viva, me parece impresionante o que pon aquí na Xunta, a incoación do expediente para a declaración de bien de interés cultural de la Romería de Nosa Señora dos Remedios da Ermida. Isto é moi importante, porque eu estou metido noutra declaración de bien, ese é o traballo que hai detrás, que é a ofrenda do Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento. Hai moitísimo traballo para que algo como isto pode chegar a ser un bien de interés cultural, e son xo dan se está moi argumentado, o cal pode estar moi orgulloso desto, porque realmente é moi importante. E dentro disto tamén seguimos con esta comunidade moi viva, porque o santuario de Nosa Señora da Ermida de Quiroga foi seleccionado polo obispo como un santuario nos que se pode conseguir en ilusión xubilar. Ben, aí tedes o diploma que fixo Francisco Naranjo Bertrán, parece maravilloso, unha pasada. E ora vamos con unha sección que espero que vos guste, moi cortiña, queda moi poquinho, pero é as hipóteses. E quero que pensedes cada explicación de que o crismón aparecese aquí. Por qué? Porque temos que partir dunha cousa. O crismón é único, non ten paralelismos. Hai moitos crismóns en sartegos, en fachadas, pero como noso, como voso, ningún. É unha peza única. Entón, a partir de aí, temos que saber que pasa. Hai unha cousa que fai única a Quiroga e que tedes que pensar. A localización é totalmente estratégica, e non o digo porque sea un auténtico verxel, polo seu clima, polo teu río Quiroga, o río Sil, polas minas de ouro, todo eso está moi ben. Pero cando pensamos eso hai non noutros sitios. Que é o que ten Quiroga que non ten outros sitios? Se eu vos pedise poñer nese mapa da Galaecia a Quiroga, costaríamos moito. No medio e medio. No medio e medio. No medio e medio da vía 18, entre Astúrica Augusta e Brácara Augusta. Isto non pode ser casualidade.
Isto non pode ser casualidade. Non é unha hipótese, non estamos dicindo que se debe hacer, pero creo que é unha liña de investigación que hai que ver por que aquí aparece unha peza que non ten parangón con unha localización tan estratégica. Fixademos, Asturica Augusta, Praga Augusta e Lugo, xusto no centro, e temos que seguir esta liña. E vamos a facer outra hipótese. Non quero decir que se acerque, pero vamos a pensar cal é a orixe dese crismón. Hai unha cousa que está clarísima, que decían nas exposicións. Ten detrás unha identidade cristiana moi marcada e de xente que a defende, porque se non a defendese non sería grande, sería pequeno. Defende. Que sabemos do crismón? Hai cousas que son ineludibles. A palabra auro, oro, a forma circular, e que non está adherida a ninguna superficie. En isto estamos todos de acordo. Pero, ademais, hai unha cousa que é moi evidente no crismón. Aí o tedes. Fixadevos esa parte circular que ten unha sorte como de... parecen perlas, pero ten un nome moi coñecido. Moleteado. Seguro que sona esta palabra, o moleteado. Calquer persoa que veixa isto ten claro o que non é, porque ten unha inscripción que di claramente: o ouro é vil, isto non é ouro, todo o contrario. Que é iso? Unha moneda. Todas as monedas de unha época do Imperio Romano tiñan esa sorte de perlas como a que vedes aí no crismón. Pero fixadevos, volvo a repetir, o crismón dio claramente: isto non é ouro, todo o contrario. Só que debería pensar, se temos unha moeda, en que moeda se pudo poñer un crismón cristiano por todo o mundo. Non é moi difícil. Antes nos dicía unha fecha, ano 313, Constantino I le fai propón, homologa a liberdade religiosa e vai utilizar os cristiáns ou o crismón para coller esa comunidade. Vos credes que en todo o mundo gustolles isto? Ben, pois imos buscar outra cousa, porque o voso crismón, o crismón da ermida de Quiroga, ten outras características. Como vos dixen, non son crismón, fixadevos que ten, se vemos o ro, o que parece unha P, ten unha forma como de puntiña, non se o podedes ver. Tamén esa P está máis pretiño do lado esquerdo que do dereito, non é simétrico, creo que é bastante evidente. Tamén vemos como aparece o omega no medio, e tamén vemos que as aspas do xi teñen como unha forma moi característica. Cando eu o vi, xa me din conta, non é moi difícil atopar unha moeda que aparece así. Aí a tedes. Está vencellada a un emperador Magnencio ou usurpador, pero realmente as analogías son moi importantes. Moi importantes. Pero quero dicirvos, podemos ver outra moneda, esta sacada dunha revista que a veces está de iconografía medieval, e temos que pensar que agora mesmo isto sí que cobra sentido, porque eles o que din é que o ouro é vil, o que ten dentro o importante a religión cristiana, a ideoloxía cristiana, non se pode medir, e eles están facendo unha auténtica reclamación da súa propia ideoloxía e, sobre todo, retando a que nos estamos ponendo. Como vos digo, esta é unha hipótese, temos que seguila, estamos analizando moitísimas monedas para ver que pode ser, pero o máis importante é que eles renegaban do ouro. Aquí non había ouro. Isto o máis importante era a comunidade que estaba aquí, na Nosa Señora da Ermida de Quiroga, e na zona de Quiroga. Moitas gracias.